Ola a todos. Se hai algo que temos en abundancia en Galicia, concretamente aquí no Porriño, que é onde estamos hoxe, son músicos. Temos de todo, músicos bons e mellores, divertidos, alegres, tradicionais, innovadores, e tamén hai músicos imprescindibles, como o protagonista do Alalá desta noite. E por que é imprescindible? Pois porque el, Pancho Álvarez, pode contarnos moitos momentos e moitos matices importantes da nosa música. Por exemplo, pode falarnos dos grupos que xurdían en Galicia lá polos anos 80 e 90, grupos importantísimos como Na Lúa ou Mato Congrio. Pancho Álvarez pode falarnos diso porque el estaba ali. Tamén nos pode falar dos primeiros pasos que deu a música folk galega fora das nosas fronteiras e dos que está dando agora, porque tamén Pancho Álvarez estivo e segue estando por aí, polos escenarios do mundo, desde Xapón ata Australia. E tamén nos pode contar como pode un coller un xénero tradicional como as cantigas de cego, reinterpretalas e metelas nun disco. Pódenolo contar porque Pancho dedicoulle precisamente a ese tema o seu primeiro traballo en solitario. Agora vai xa polo terceiro. E hoxe temos a fortuna de poder escoitar algúns dos temas dese terceiro disco porque se está preparando, porque Pancho Álvarez está hoxe aquí no Bar Liceo de Porriño. Dixeronme que era un home delicado, sensible e cunha mirada especial. Así que, ao mellor, por fin hoxe conseguimos entender de que pasta tan especial está feita a alma de músico. Neste caso, a alma dun músico de Porriño que comezou a soñar con selo cando aínda era un neno. E Pancho cumpriu o soño e agora construe música con 1000 instrumentos aquí ou acolá en calquera lugar do mundo. Nunca deixou de xogar con ela e compón e fai arranxos. Debe ser que o traballo é parte esencial da materia de músico. A miña paixón é a música, non? En xeral, gustan moitísimos tipos de música, pero un pouco o que dá sentido a esta paixón é a música tradicional, non? Por onde canalizo o meu traballo e cada vez con máis satisfacción. Cando aprende unha peza de outra persoa, pois de saber correctamente pois de onde veo esa peza, cal é a súa orixe, para poñelo sempre agradecer a xente da que aprende as pezas. Dúas cousas que van moi ligadas aos grandes músicos para min. Unha a humildade excesiva ás veces e outra a profesionalidade increíble e a sabiduría que ten Pancho. É unha persoa moi tranquila e despois a nivel musical dá xente que che fai todo fácil. É un gran amigo, a verdad que o pasamos moi ben cando tocamos con el. É un dos mellores músicos que eu podo coñecer e Deus queira que podamos seguir traballando xuntos. Pancho, te admiro moito e esta noite vámoslo pasar moi ben no Pub Liceo de Porriño. Pois estamos aquí no Parque do Cristo e aquí xogamos os rapaces, aquí aprendimos a xogar a fútbol, xogábamos as canicas, o trompo e tamén tocábamos a guitarra. Aquí xuntábamos varias xeracións diferentes de guitarristas que aprendíamos uns aos outros. Tamén escoitábamos as orquestas aquí neste palco, bandas de música e algún que outro espectáculo.
durante as festas. En fin, un sitio cheo de recordos e de boas sensacións. Ti con quen empezaches a tocar foi un pouco con teu irmán, non? Cando tocabades a guitarra xuntos. E a miña irmán, cos dous, sí. Estamos falando de que anos, a ver, de... Dos finais dos 60. Finais dos 60, máis ou menos. Bueno, principios dos 70. Pois tocábamos o que se tocaba daquela, non? Pois na miña familia, eles, os meus irmáns, compraban discos, sobre todo de Beatles, de cousas da época, non? Influenciados por aqueles músicos que tocaban no palco da Praza de Porriño, non? Pois sí, é certo. De feito, un deles agora é profesor do meu fillo de música de solfeo. A patria de un é a súa infancia, a súa adolescencia, non? Recordas a primeira vez que actuaches diante de alguén? O primeiro concerto foi no Porriño, nun festival para recaudar fondos para as excursións, non? E ali si toquei con un rapaz que tocaba armónica ali. E tocabas a guitarra? Sí, tocamos a guitarra ali, un par de pezas de Bob Dylan. Un par de pezas de Bob Dylan? Sí. Ti daquela xa sabías que tiñas alma de músico ou non? Home, non sei... Ou simplemente a soñabas un pouco? Un rapaz soña, non? Pensando nos seus ídolos, en imitalos, en facer grandes cousas, en aprender a tocar, pois no meu caso, instrumentos. Xa daquela tiña a intención de un pouco de curiosear, non? Por uns e outros. Pero eu penso que a música é unha paixón que se leva dentro e que iso lévate de alguna forma cara adiante, non? Lúa foi un grupo hasta hai moi pouco, non? Un referente importantísimo. Como recordas aquel momento? Como entraches? Como correu todo aquilo? Había unha especie de explosión de música tradicional renovada. Bueno, en Galicia, pois que vou decir de o que había, non? De Fuxa, Miadoiro, Milocao, había cousas con moi intensas e moi feitas. Pois de unha forma apareceu a oportunidade de formar un grupo que xa tiña un pouco de unha pequena historia anterior, e a verdad foi unha experiencia maravillosa. Unha porque pola dinámica propia da idade, non? Con 18, 19, 20 anos eres un volcán, non? E logo había un proceso creativo na Lúa moi importante, non? Que queríades facer? Queríamos misturar un pouco os dous mundos, non? A educación que nos tiñamos, non? Ata entonces, que era un mundo rock, pop, todo isto, ca música tradicional que é o que nos identifica, o que nos dá un pouco a razón de ser musicalmente, non? Soa curioso, pero aquel novísimo Pancho atopouse ca música tradicional na Lúa, no grupo Na Lúa, que daquela brillaba desde Porriño para o resto do mundo. Con aqueles músicos cargados de enerxía, de ideas e de talento, emprendeu un longo camiño, 6 discos, xiras, as primeiras composicións e os primeiros éxitos. Nos 90, aínda cun pé en Na Lúa, Pancho comeza outra etapa en Matocongrio, e foi ali onde se iniciou a súa estreita relación persoal e musical con Carlos Núñez. Hai moitos anos que van de xira xuntos e compartir escenario une moito. En tantas viaxes percorrendo o mundo pola dereita e pola esquerda, pasoulles de case todo, pero iso sí, nunca se perderon.
Sabedes que cando estamos en xira por aí polo mundo, a verdade é que a veces o GPS falla. Quedas perdido por medio de cidades que nin te lembras de nada e sempre temos a Pancho para salvarnos. Pancho ten aquí dentro un GPS increíble, o sea, verdad? Podemos estar en Washington tirados nunha cidade de Francia por aí perdida, verdad? Onde sexa. É unha antena que non se mira, pero que está por aí. A primeira lembranza que eu teño de Pancho era un cabelo, el sempre me di que non, que era un cabelo máis liso, pero eu creo que era un pouco rizo, ou sería que se estaba na decadencia o tema, pero Pancho tiña moito pelo, os dous tiñamos moito pelo. Eu tiña 13 anos, e ti entón? 23. Nunha das primeiras xiras en Xapón, solamente tiñamos 4 tickets para ir a Xapón. Normalmente, pois, éramos 10 no grupo, tiñamos solamente 4, entón, como facíamos para facer o ritmo, o baixo, as guitarras, o buzuki? Entón, ideamos aí un sistema e Pancho foi capaz de tocar o baixo, o buzuki, o ritmo, un órgano. Bueno, a verdade é que ao lado deste home é moi fácil desenvolver todo tipo de sonoridades e de... Pancho é capaz de chegar a casa e seguir traballando, seguir reinventándose, facer os seus propios discos, seguir investigando. E iso eu creo que é o feito de que Pancho, pois 20 anos despois de que toquemos xuntos, pois xa non sexa un músico extraordinario, senón que sexa un verdadeiro maestro. Como facedes os músicos para tocar tantos instrumentos? Porque a mí pareceme dificilísimo. Cando alguén te pregunta, ai, a mí me gustaría tocar pois a guitarra ou non sei que, digo, pois mira, a cuestión é simple, depende do teu grado de necesidade, porque tocar unha zanfona, eu penso que é un instrumento sinxelo para aprender a tocar algo, non? A mí iso resultame curioso, que me digas que a zanfona é un instrumento sinxelo. O que tocar unha melodía sinxela que te satisfaga e que quedes así un pouco pois contento con pois eso, moi fácil de... Podo probar? Por suposto que sí. Pero non sei nin como se coloca, Bueno. Bueno, isto é unha clase práctica, e rápida Que tal aquí? de zanfona. Como o café, non? Ti dai aí Aquí? a molinillo, sí. E ca outra man Sí? deberías pois apoiar aquí e ir pulsando as teclas. Máis forte. Máis forte. Ai, que ilusión! Eu penso que é algo moi asequible, non? Bueno, pois xa sabedes, eu que queira aprender a tocar pode empezar por a zanfona. Mellor é que nos toques ti unha. Ui. Axeítame a polainiña, axeítame a polaina. Axeítame a diste lado que destoutro xa che está. Ponme a monteira de rizo e o chaleque de veludo, os calzóns e máis la faixa que merquei na feira en Lugo. Con Pancho, un sabe de contado que outro elemento imprescindible da alma de músico é a sensibilidade. A facilidade para apreciar os detalles, para atopar pequenos praceres no silencio, ou na luz, ou nun recuncho dunha rúa de Tui, un lugar que a él lle gusta especialmente. Hombre, temos aquí un amigo. Pois aquí estamos na rúa Entre Fornos, que é un exemplo de rúa que, bueno, que ten certa metamorfosis, porque así como vimos agora tranquila, isto de noite ferve, cheo de xente e de música. En fin, sempre me chamou a atención esta rúa de Entre Fornos aquí en Tui. Paseando con Pancho, acabas en decatarte acoplándote ao seu ritmo pausado, reflexivo. Non ten presa por decir as cousas, prefire miralas ben e comprendelas. No Montaloia, cunha panorámica que a verdad pide contemplación, silencio, reflexión.
Dende lá podemos mirar as canteiras do Porriño, logo tamén ao lado o Faro de Budiño, que é un lugar onde están aquelas rochas, donde aprenderon moitos escaladores galegos. Logo, o río Louro, que desemboca, poñendo fin ao Val da Louriña, no río Miño. O Miño é unha especie de arteria que leva pois parte do que somos, non? A nosa cultura, a nosa lingua, que temos en común cos portugueses. Unha historia común que moitas veces esquecemos, non? Pois o Miño leva como cara ao mar, cara ao exterior. Canto máis afondas na música tradicional, canto máis te achegas e te mergullas aí, descubres realmente que a nosa música está feita por xente con moito talento, non? A ti, por exemplo, que cousas che aportou ese achegamento á música tradicional? Cando eu tocaba na lúa o violín, a miña referencia como violinista non a tiña, pero tive a sorte de descubrir a Florencio, entonces aí para mí foi unha revelación, foi unha... O meu concepto cambiou completamente, non? Florencio dos Vilares. Sí, o Cego dos Vilares. Un músico comprometido 100% ca música, porque era do que vivía. É dicir, entonces descubres como unha festa... Como foi o descubrimento dese... Pois mira, unhas cintas que me chegaron pola man de Sito Carracedo, nas que aparecía Florencio aí tocando nun bar, unhas festas, non sei. Entonces había moita xente, e este home estaba ás súas anchas, ali tocando, cantando, contando chistes, falando ca xente que o rodeaba. Entonces hai un pouco, entre o que escoitaba e tamén a miña imaginación, supoño, atopei, xa che digo, non só un músico, senón unha persona, unha forma de unha actitude ante a vida, non? Este foi o tema que ti elixiches para o primeiro disco que fixeches en solitario. Pois sí. Fixeches hasta que punto te impactou? Un homenaxe a Florencio, sí. Sobre todo porque eu penso que é xente que aínda non acadou o recoñecemento que merece. E el chamábase Cristóbal e un día vendeu a gaita e enfadouse a muller porque lle facía falta. Pois boa cousa fixeche, sei que te tentou o demon. Xa podes marchar da casa que eu sen gaita non te quero. Pois non te apures, mullere, porque che vendín a gaita. Hei de comprar outra nova aunque empeñemos la casa. O outro día Cristóbal veu escurecer pra casa. Saliu a muller a porta por ver se levaba gaita. E si que lle viu a nova, botolle man o punteiro. Esta si que che graciosa, tirulero meu gaiteiro. Esta si que bonitiña, ben feintiña e asustada. Toca fandango Cristóbal que o que a mí máis me gustaba.
No segundo disco, nas cordas, está claro do que se rodeou Pancho, das cordas do violín, do buzuki, da mandolina, do baixo e de moitas máis. Nel continúa mesturando as mesmas dosis de ironía e de humor ca originalidade das súas composicións, porque ele é o autor da maioría dos temas. Agora prepara xa o terceiro disco, un traballo especial ata no título, chámase Sólidos galicianos. Sólidos galicianos. Que cada- Sólidos que era unha moeda, creo. Eso é. Eran unhas antiguas moedas que se utilizaban aquí na época do antigo reino de Galicia. Digamos que eu imagino, non, que esas moedas forman parte deses tesouros, non, que se agochan, bueno, según a mitoloxía popular, que se agochan baixo castros e mámoas, non, donde viven os seus donos, que incluso ás veces, que son eses seres extraordinarios que se chaman mouros, non, que ás veces incluso teñen tratos cos homes, non. Entonces, bueno, isto é a ficción, é dicir, non existen probablemente estes tesouros, pero para mí sí existen como metáfora de un patrimonio musical que temos, que é realmente algo moi valioso, que é penso que un tesouro enorme, non? Tamén hai pezas adaptadas de intérpretes tan populares e tan tradicionais como Ermelinda do Muiño, por exemplo. Mira, sí, señor. A quen lle mandamos un bico enorme, Ermelinda. Pois sí, señor, un bico. A nosa querida Ermelinda. Que eu penso que en Galicia hai moitos artistas anónimos, non? Xente que non se coñece, e a xente que as interpreta son os que ao final transmiten en realidade a música, non? Precisamente, por exemplo, no meu disco, neste último disco, eu digamos que experimentei tamén algo similar, porque participa a miña muller. La memoria revivida en los poemas y alalas, teño esta canción tan fonda, este tempo de mañá. Ay, ay, onde están as luces? Ay, ay, que veñen do mar. Ay, ay, onde están as luces? Ay, ay, que cantan no ar. Esta canción armoniosa que che quería dedicar, viña nos foles do vento, porque música do ar. Había tamén unha canción dedicada a un dos teus fillos no segundo disco, incorporas a túa muller no terceiro, a familia, sempre a familia. Bueno, que pouco a pouco, de algún xeito, pois a miña forma de facer música está se convertindo en algo familiar. Porque a música faise na casa, grávase na casa, Este terceiro disco grabáchelo ti na túa todo na casa, isto está máis de feito na Mira que casa. cosa máis curiosa, como Pero penso vai que é cambiar. algo que experimenta todo o mundo, hoxe en día é algo normal, habitual, non? Entonces, claro, por exemplo, a miña muller canta, pois canta mellor que a min, por certo. Entonces digo, vamos a gravar aquí, a tal. Ca sorte que, bueno, que a parte de gravar, ela tamén fixo unhas letras, é dicir que a cousa foi redonda, non? Volves a familias, na túa familia onde empezou todo, sí, non? Sí, pois sí. Hai unha foto do fotógrafo Bene na que aparece unha parella de músicos e unha muller, unha vella tocando violín, e a mí sempre me chamou moito a atención esta fotografía. De feito, fíxome pensar, non, na posibilidade de implicar a María, que é a miña parella, de alguna forma, pois nos discos que eu facía, non? Desde que coñezo a Pancho, a verdad que sempre cantei con él. Sempre el collía unha guitarra, xa cando éramos un pouquiño máis novos que agora. Pois non foi moi difícil convencerme realmente, foi bastante fácil. Foi bastante fácil convencerme, porque é unha afición compartida, a música. Para min é un privilexio, unha grande satisfacción contar con ela neste disco. O privilexio meu. Pois era mutuo, entón. É mutuo. A min, a verdad que para min é unha referencia moi importante a música portuguesa, non? Todos os seus ritmos, como Mallao, Chula, Vira, Canas Verdes, en fin, son melodías que me parecen preciosas e moi... que dá moita satisfacción
arranxalas e facer cosas con elas. Se te esquece nada. Obrigado. Gracias, obrigada. Como se concilia a vida dun músico que é papá cando marcha de concertos un mes enteiro, por exemplo? Non é a primeira vez que os rapaces me piden que cambie de traballo. Eu tento explicarlle que, bueno, que eu non podo cambiar de traballo e máis é que me gusta o meu traballo, non? É algo que me apaixoa, non? E eu procuro que, eso sí, o tempo que estou aquí con eles, pois disfrutar ao máximo, vamos, xogar moito con eles e disfrutar deles, non? Fálame como é esa vida de ir un mes por aí de xira. Por exemplo, este mes que marchamos é unha xira de teatros en Alemania. É unha xira cómoda, é dicir, porque non hai madrugóns, todo está moi ben organizado, non tes moitos días libres, que é unha cousa que a veces os músicos temos medo, pasar días libres por aí. Ai, como? Como explícame isto? Que tendes medo de ter días libres? A veces sí, porque ¿Por son días que non sabes que facer, non? Si hai cosas que ver, maravilloso, pero non sempre é así. Entonces podes rematar, imagínate, pois nunha vila pequena en medio de Alemania con un frío alemán, estar ali, bueno, pois que fago, non? Sodes moi boiños. Moi destes de eso, de ser orgullo das mamás, non? Bueno, eso é o que decides vos. A mí gustaría vir ao pueblo alemán ese, co frío alemán ese, a ver se é verdade ou non é verdade. Pois, invito che cando queiras, ¿Sí? e que disfrutes. Eu sei que nos teus discos, polo menos neste último, faz adaptacións de algúns temas que son recollidos da música tradicional, pero readaptados. Hai unha cousa que son as melodías, non? Que a intención de melódica, pero outra cousa é que ti tens que representar de unha forma o teu presente tamén, é dicir, non podes fuxir cara ao pasado, reinterpretar o que acontecía no pasado, excluindo o presente, non? É dicir, penso que hai que representar o presente. No segundo disco todo eran instrumentos de corda. Non sei se no terceiro incorporas instrumentos novos ou sigues xogando un pouco cos mesmos. Sempre, é un curioso compulsivo. Entonces, bueno, hai cousas que descubrín para incorporar neste disco, non? Pois, por exemplo, a zanfona, que é un algo que vamos, me encanta tocar e experimentar con ela. Un instrumento que se chama cuatro venezolano, que é unha especie de guitarriña pequena de 4 cordas, un acordeón por aí, percusión que antes non tocaba, e tamén a viola de gamba, que é un instrumento que descubrín que é verdad que é moi polivalente, non? Porque esa que temos aí sí, detrás, non? Esta aquí, sí. Que como un chelo hai contrastes, que é un instrumento barroco, pero, bueno, eu non toco música barroca. O importante é que, claro, dotalos dese aire, desa esencia que ten a música tradicional, non?
instrumentos de antes, melodías de sempre e, sen embargo, a música de Pancho soa a novo. O segredo está quizáis na experiencia, e el ten moita. Velaquí o tendes co mítico grupo The Chieftains, porque aínda non vos lo contamos, pero con eles fixo máis de 100 concertos, desde Norteamérica ata Xapón. Foi esa para el unha etapa inesquecible. Tive a gran sorte de participar en varias xiras xunto con Carlos, non? Acompañando os Chieftains, de poder comprobar, non? A súa calidade artística, que é enorme, non? Non é menor tampouco a súa calidade humana, non? Con eles cúmplese este dito que non sei quen o dixe, pero que escoitara unha vez, que era isto de levar a humildade con orgullo e orgullo con humildade, non? Despois de coñecelo, sabemos que Pancho cumple co dito, ten humildade e ten orgullo, pero tamén ten dedicación e, sobre todo, necesidade de seguir buscando novas melodías. Esta é a vida que te querías? A vida de músico que te querías? Sí? Sí, a verdad que sí. Eu preguntaba no principio do programa si hoxe vamos descubrir un pouco de que pasta está feita a alma de músico, decía eu. Bueno, un pouco recapitulando, está feita de moitos anos de traballo, de moitas actuacións, de moito escenario, de amor, porque me falaches de María, falaxesme dos fillos, e de que máis? Primeiro ter algo que decir, dende aquí, estar seguro diso, máis que da técnica, incluso. Logo, pois, a intención de compartir ca xente, non? Ese sentimento, non? Vou tocar un tema que se chama A miña burriña. Moitas gracias, Pancho. Foi un placer estar aquí contigo. Coñecerte para nós. Dixémolo ao principio, eres un músico imprescindible. Non sei se hai algo que sexa imprescindible para ti para seguir sendo músico. Bueno, pois seguir sentindo a paixón pola música, non? E polo menos eu teño non só a intención, sino que penso que un futuro por diante de aprendizaxe todavía, de seguir mergullando e descubrindo novas cousas na música tradicional para poder logo misturar e facer isto que fago. Moitas gracias. A vos. Pancho, un placer. A vos. Mico.